En 26 anos na alcaldía, esta foi a terceira rolda de prensa que ofreceu aos medios Bello Maneiro e convocouna para cargar contra a Marea. O rexedor cualifica de irresponsables as acusacións do voceiro da formación Luís Villares denunciando unha presunta trama corrupta no Concello. Segundo Marea, o secretario interventor municipal estaría nese posto de xeito irregular, ofertando salarios moi por baixo da súa categoría para evitar que alguén máis concorra ás prazas. Dese xeito, conseguiríase ter alguén de confianza que faga a vista gorda ante diferentes actuacións do rexedor. O Popular nega o todo, asegura que o procedemento de contratación deses dous traballadores foi feito segundo a lei e pon en valor a súa profesionalidade. Son dous profesionais como a copa dun pino e pídolle disculpas porque se non aceptasen traballar en Valga, pois non estarían agora nesta situación tan desagradable e que é consecuencia da irresponsabilidade e chulería deste personaxe, o señor Villares. Segundo Marea, un deses casos no que o secretario interventor terían feito a vista gorda sería a adxudicación dun contrato de reforzo administrativo a unha socia do propio interventor nunha asesoría. E Marea denuncia que esa muller nin tan sequera chegou a pisar a casa do Concello, algo que o rexedor non nega tendo en conta, di, a posibilidade de empregar dende outro lugar un sistema telemático. O traballo estáse facendo basicamente non físicamente aquí, sino que se está facendo, sabedes agora, cos novos sistemas que hai e no Concello que os temos instalado, que temos o programa Gestiona. Pero segundo en Marea, quen realmente fai o traballo desa muller é o exsecretario municipal Luís Nieto, outro dos socios desa asesoría agora xubilado. O alcalde recoñece a presenza habitual dese home no Concello e mesmo narrou un episodio recente no que lle botou unha man á tesoureira municipal. Estaba na oficina con ela, sentado no ordenador da tesoureira. E logo, temos un administrativo novo. E dime a tesoureira, no, é que tiño un problema aquí na contabilidade e que, como este señor é un manitas, pois estamos a solucionar. O alcalde avanzou que os asesores xurídicos do Concello están estudando a presentación dunha querela contra Villares. Ademais, o veterano rexedor acusou o PSOE de estar detrás das acusacións de Marea porque, segundo indica, os socialistas son os que teñen acceso á documentación.